Acompañada do alcalde Adolfo Muiños, a conselleira de Infraestructuras e Mobilidade Etel Vázquez supervisou a marcha dos traballos de mellora da rede de saneamento. A actuación cun orzamento dun 6,5 millóns de euros virá a mellorar o actual sistema de canalización das augas residuais, moi deficitario, coa instalación dun novo colector e un tanque de tormentas. A obra completarase a partir de xuño coa ampliación da EDAR, na que a Xunta ten previsto investir outros 7,5 millóns de euros, e que permitirá adecuar a capacidade de tratamento das augas residuais e solucionar de paso a problemática actual da súa carga contaminante. Un novo colector interceptor de case 1,5 km e tamén un tanque de tormentas soterrado que permitirá regular o caudal de auga para enviar a propia depuradora de augas residuais. Estamos a falar de actuacións que permitirán resolver os problemas detectados nese plan de saneamento local, como poden ser, por exemplo, as importantes infiltracións na propia rede de colectores que dificulta tanto a xestión na rede como na xestión na depuradora e, polo tanto, unha actuación importante de colector interceptor e tanque de tormentas cun investimento de 6,5 millóns de euros da Xunta de Galicia que se iniciaron o pasado mes de marzo e que se complementarán con unha actuación tamén moi importante que é a ampliación da propia depuradora de augas residuais en Rianxo con un investimento de 7,5 millóns de euros. O rexedor rianxeiro destacou a importancia desta actuación, que mellorará un servizo prioritario non só para Rianxo, senón tamén para toda a ría de Arousa. Eu quero agradecer a presenza dela, basicamente porque é o arroupe dunha obra demandada, agardada, e polo que ademais acabamos de escoitar, e xa ao longo das comisións que tivemos de traballo, pois é unha obra de un importantísimo monte de diñeiro público que se invirte aquí en Rianxo para resolver unhas situacións pois complicadas que tiñamos cada verán e incluso estacionalmente pois tamén nos perxudicaba, non? As dúas actuacións están recollidas no Plan de Saneamento Local da ría de Arousa, no que se levan investidos máis de 56 millóns de euros en distintas obras, como son as desenvolvidas xa en Ribadumia, O Grove, Boiro, Cambados ou Ribeira.